Entre os miles de asistentes non podían faltar os líderes das distintas formacións políticas en Galicia que se opoñen a este proxecto que está a tramitar a Xunta de Galicia e xa conta coa declaración de impacto ambiental favorable. Frente á traición do goberno do señor Rueda, somos miles e miles de persoas as que estamos na Pobra do Caramiñal dicindo que queremos futuro, que non queremos industrias contaminantes, que queremos defender a nosa ría, que queremos defender o río Ulla, que queremos defender a toda a xente que vive do medio rural e do mar, porque esta é unha loita polo futuro de Galiza e é desde logo unha clave que se paralice Altri para que non se hipoteque o futuro dos nosos fillos e das nosas fillas. Polo tanto, pido ao señor Rueda que escoite a esta marea de dignidade e que rectifique, porque o Partido Popular, cando se trata de Galiza, só acerta cando rectifica. Un proxecto que non é bo para Galicia, despois de examinar, ademais, todo o que temos que estudiar cando é un proxecto deste tipo, non? A cuestión medioambiental, que é evidente, onde hai unha día onde impón moitísimos condicionantes, unha proposta económica onde ora sabemos que a empresa solicita 250 millóns de fondos públicos de todos os galegos e das galegas para un proxecto que non é bo para Galicia, non? E é un proxecto, ademais, que aspira a axudas públicas onde os socialistas estamos absolutamente en contra e creemos, ademais, que é un proxecto que non encaixa nesas axudas dos fondos europeos por innovadora e por sustentabilidade. Neste sentido, demandan ao Goberno Central que non facilite o acceso do proxecto aos fondos europeos Next Generation. Tamén lle pedimos ao PSDG que non se poña de perfil, que se posicione claramente en contra da macrocelulosa Altri, en contra da miña de Touro. E por eso levamos tamén o tema ao Congreso e para a semana que ven pediremos a comparecencia da ministra de Transición Ecolóxica e do secretario de Estado. Ningún euro de diñeiro público para esta loucura. Ademais das formacións políticas, a manifestación contou coa asistencia de entidades e plataformas veciñais, así como organizacións ecoloxistas, con Greenpeace á cabeza. A resposta da sociedade civil a un proxecto como o de Altri, que Galicia nin quere nin necesita, e tamén a mina de Touro, non? Porque os dous van á Conca do Ulla, que é, ademais, a principal arteria fluvial que alimenta a ría da Arousa, a gran xoia da corona da costa galega, que temos que coidar, non castigar con máis efluentes tóxicos, non? Tamén é unha resposta da sociedade civil á recente declaración de impacto ambiental favorable á empresa, aínda que condicionada, para nós unha declaración de impacto ambiental moi inconsistente, unha declaración de impacto ambiental que deixa demasiados cabos soltos, que é moi escurantista e que ademais deixa demasiadas cousas á vontade do promotor.